En 1978, o goberno de Adolfo Suárez despenalizou a homosexualidade en España, ata entón perseguida pola Lei de Peligrosidade e Rehabilitación Social. Dita lei non foi derogada na súa totalidade ata 1995. O 26 de xuño de 1977 tivo lugar en Barcelona a primeira manifestación para festexar o Día do Orgullo Gay en España. Gustaríame cambiar de opinión sobre a miña sexualidade sen ser xuzgada. Gustaríame poder entrar nun vestiario sen que os homes se cubran como se tivesen medo. Gustaríame que cando digo que son bisexual non pensen que estou confundida. Paréceme innecesario ter que saír do armario 2 veces. Gustaríame estar coa miña parella pola rúa sen notar as miradas da xente. Gustaríame que a bisexualidade non fose igual á promiscuidade. Gustaríame que cando estivese ca miña parella, home, non me estén preguntando sempre quen é o home ou muller da parella. Gustaríame que deixaran de preguntarme sempre quen é o home da relación, porque somos 2 mulleres. Gustaríame que non esquecesen que son bisexual cada vez que me ven con un home. En maio de 1990, a Organización Mundial da Saúde eliminou a homosexualidade da súa lista de enfermidades mentais. No 2005, aprobouse a Lei 13/2005 que permite o matrimonio homosexual en España. Gustaríame erradicar o pensamento que de por ser muller lesbiana, gústanme todas as mulleres. Gustaríame que non me sexualizaran por decir que son bisexual. Gustaríame bicarme coa miña parella sen que sempre nos sexualicen, por ser 2 mulleres. Gustaríame poder facer deporte porque me apetece, sen pensar nos meus xestos, no meu físico e sen pensar no que pense a xente. Gustaríame que non negasen a miña bisexualidade dicindo Ou unha cousa ou a outra. todo non pode ser. Gustaríame sair á rúa segura independentemente da miña apariencia. No 2018, a Organización Mundial da Saúde deixa de considerar a transexualidade como unha enfermidade mental. Isto entrou en vigor no ano 2022. No 2023 fíxose efectiva a Lei 4/2023 do 28 de febreiro para a igualdade real e efectiva das persoas trans e para a garantía dos dereitos das persoas LGTBI. Gustaríame que na nosa vila os nenos e nenas medren, vivan e amen con orgullo e liberdade. Gustaríame que por ser muller lesbiana, masculina, non me preguntaran sempre se quero ser un home. Gustaríame que o drag se vise como arte que é. Gustaríame sentirme comprendida sen identificarme con ningunha etiqueta. A violencia segue a ser unha ameaza para as vidas das persoas que viven sexualidades non heteronormativas. O 29% das persoas LGTBIQ+, sufriron acoso, o 27,5% discriminación e 8,6% agresión física. Gustaríame vivir a miña vida tranquilamente sen ser xuzgado por la xente.